Como esquecerte, pensaba, se o que sei de ti é só un sorriso na foto e que me miras. Como esquecerte, se só sei de ti un pequeno fragmento imaginario. Construir o esquecemento cun fragmento tan pequeno de memoria. A xente cando se relaciona tece fíos, digamos, ou cando tenta relacionarse, porque este libro é un libro de relacións ou de intentos de relación, ben? Entón, esas construcións, eses intentos de construir fíos, pontes que unan a xente, é un pouco o tema do libro, entón tamén responde así o título, non? Construcións é un libro de pequenos poemas narrativos, está publicado en edicións positivas, afortunadamente. Encontrei un gran editor e é un libro que se consigue en calquera sitio onde se venda poesía, ¿no? Que desafortunadamente en Galicia non son moitos, pero bueno, nas cidades, en todas as cidades hai librerías onde se consigue, porque é un libro que ten boa distribución e que estamos intentando que teña boa difusión. Ver a boa no debuxo cando les o poema da soidade. O título do libro nace do blog, non? Eu empecé a escribir este texto nun blog e o blog chamábase En Construción porque era o proceso de construción do libro, non? Eu estaba mostrando, facendo un pouco como un escaparate o proceso de construción do libro. Entón, o resultado do proceso en construción son construcións, non? Ela ía pola rúa deserta mirando como a súa sombra se transformaba nas irregularidades da parede co paso de cada farol. Ela ía deserta pola rúa e a súa sombra miraba como a cada paso, a cada farol, ela se transformaba adaptándose ao mundo irreal. Eu vou construindo o poemario pouco a pouco na rede. Isto me permite ter intercambio con a xente que anda por ali, que pasea polo blog, que lee os textos, que opina sobre eles. Entón teño un feedback no momento dos borradores, non? O que pasa é que hai un punto en que eu decido que xa teño o material como para pechar esa construción e entón pois pechome eu en mí mesmo, non? Deixo o blog, abandono, queda ali e eu me dedico a traballar sobre os textos na súa interrelación, non? Senta a diario na mesa do lado. Poderías convidala a un café ou escribir un poema cos seus ollos. Soñarás co café, mais a tua alma escolle o desacougo breve do poema, a pequena morte de vela marchar e diante de ti unha cunca solitaria. A construción dun libro de poemas é parecido á construción de un poema, non? Os poemas nun libro teñen que ir necesariamente na orde que teñen que ir, exactamente igual que os versos dentro dun poema teñen que ir nunha orde e non poderían ir noutra. Presentarse a un premio é necesario para publicar un libro. Neste país o tema editorial está moi complicado para a publicación de poesía e normalmente se ti non te presentas a un premio ou non gañas un premio é bastante difícil publicar. Entón, presentarse a un premio implicaba eso, era porque eu quería sacar o libro, quería ver o libro impreso, quería ver o libro en papel. A ver, a poesía de algún modo é unha expresión de cultura, non? Como toda obra de arte, supoño. Entón, pois, sí, efectivamente, a miña poesía intenta enraizarse na cultura de aquí, pero ao mesmo tempo sempre de unha perspectiva máis aberta, non? Máis universal. Unha das novidades que marcou moita xente sobre este libro é o ritmo, non? É o ton, porque é un ton que non é habitual na poesía galega e que chega a estes textos porque eu son un tipo bastante permeable, son como unha esponxa, absorbo todo e bueno, coincidiu a escrita do libro cun momento de estar mirando moito para a literatura en concreto norteamericana, que ten uns ritmos e uns modos de dicir moi particulares e que son completamente novedosos para a poesía galega. Creo que temos unha literatura rica e que pode ser máis rica. Creo que temos unha literatura que está en un momento de gran cambio, non? Ademais, os medios tradicionais de difundir a literatura de algún modo estánse quedando pequenos porque non dan para responder a todas as necesidades da produción, non? De cultura e non está mal que haxa máis e que se publique o máis posible, non?
Sempre lle gustaron as margaridas, pero lía poetas terribles, falaba en exceso, movíase con soltura entre as multitudes, escribía alleas, imaxes surrealistas, amou mulleres ebrias polo preso dunha palabra oca, exerceu diversos oficios, foi turista en Venecia en agosto. Agora que os anos debuxan brillos novos na cabeza, procura o acougo, a felicidade do previsible. Desconecta o teléfono á sesta, evita os sitios concorridos, os adxetivos innecesarios, fala baixo, non discute, prefire a lentitude, a que paira un pétalo caído no centro do estanque.